Volve veterinario de familia. Na carne daqueles que sentimos que os nosos animaliños son tan importantes que forman parte das nosas familias. Esta canle empezou sendo unha biblioteca de contidos relacionados coa saúde dos animais pensada para os clientes desta clínica veterinaria que temos por aquí. E despois, evoluiu para facerse así un poquinho máis de difusión xeral, pero realmente sempre foi unha cousa bastante a andar por casa. O que pasa é que ese tipo de contidos que viña facendo así sobre cuestións de saúde, de medicina preventiva, incluso de comportamento dos animais. A verdade é que agora, se llo sabes pedir, faicho perfectamente a inteligencia artificial. Faino ao nivel que podo facer eu. Así que, pensei eu, vos deixar de dar o que vos pode dar a inteligencia artificial para darvos o que só vos pode dar a inteligencia natural. Imos pasar de falar, imos deixar de falar do que é interesante para pasar a falar do que é importante, das nosas emocións, cando interrelacionamos cos animais, do que sentimos como responsables dos animais, tanto na súa casa como axudando a cuidar. Imos falar un pouco de filosofía, de ética, de como interrelacionar con ele, de como interrelacionar entre nós, entre os que os cuidamos e os que os temos, por medio de WhatsApp, por medio das redes sociais, de Google. Imos falar de temas diferentes, máis cercanos, de temas máis de corazón. Esta canle é para vos, e se queredes propoñer vos temas, e se queredes que volva a facer chapas, non hai ningún problema. Pero a filosofía desta nova etapa da canle é que estemos máis cerca, que estemos... agora falta unha inspiración. Que compartamos de maneira máis cercana a vivencia que supón cuidar e convivir cos animaliños. E o primeiro tema que imos facer no seguinte vídeo é que necesitas saber se queres ser auxiliar de clínica veterinaria. Aí vos espero. Biquiños, ata o próximo vídeo.